Son moitas as catástrofes que aconteceron na Costa da Morte. Moitas vidas as que cobrou o mar. Pero se hai unha especialmente tráxica, que aínda se recorda e da que se fala hoxe en día, é a traxedia do buque escola inglés Serpent. Oh, Captain, Captain. Oh, my captain is so mean. O 8 de novembro de 1890, o Serpent zarpou de Plymouth con 175 tripulantes a bordo, en dirección a Serra Leoa, pero nunca chegaría á costa africana. Ás 11 da noite do día 10 de novembro, o buque atopouse no medio dunha forte tormenta que o levou directo ás rochas dos acantilados coñecidos como Punta de Boi, na costa de Camariñas. O capitán ordeou lanzar os cabos e soltar os botes salvavidas, pero todo intento de salvación resultou infrutuoso debido á bravura do mar. Só 3 sobreviventes se salvaron, e os días posteriores o mar foi botando fora os 172 corpos, a maioría deles de rapaces moi xóvenes. Os lugareños desvivíronse por axudar, e co fin de darlle un entierro digno como bos cristiáns, construíuse no lugar o que se coñece como cemiterio dos ingleses. Pero, detrás de toda a historia real, hai sempre unha lenda que lle dá un aura de misticismo. Neste caso, as xentes de Camelle, Xaviña e Camariñas pregúntanse o porqué dunha lápida sen nome no cemiterio. E é que moitos deles aseguran que enrolado no buque de tan fatídico destino atopábase un home pertencente á aristocracia inglesa. Un home que debía ser afastado da sociedade por un tempo ou estar relacionado co asesinato de 5 mulleres en Londres. Pero, pode ser que un asasino de fama mundial este enterrado tan preto de nós? Como din as xentes do lugar, de eso non se fala. Sí, de ese que sabemos que buscan por matar mulleres. Eso aquí non se di.